Preescolar na casa é un servicio que dá apoio educativo ás familias dende o nacemento do neno hasta os 3 anos. O que pretendemos é facilitar apoio educativo, orientar as familias no que é a educación dos seus nenos para que coñezan o seu desenvolvemento e poidan educar o mellor posible. É axudar as familias de todo o territorio galego. Para iso, ofertamos os que chamamos os espazos das familias que temos en todos os concellos, en prácticamente todos os concellos de Galicia, donde de maneira gratuita as familias acuden con seus nenos e a través de actividades, de xogos e de charlas imos abordando que é o tema da educación. Preescolar na casa xurdiu no ano 1977 en Lugo. Foi unha iniciativa de don Antonio Gandoi, coñecido aquí en Lugo como cura da bicicleta, que viu que había unha necesidade educativa nos nenos do rural, que non tiñan as mesmas oportunidades para aprender que tiñan os nenos que vivían nas vilas e nas grandes cidades. Entón, chegaban ás escolas con os déficits educativos. E se ofertou a posibilidade de que mestres se destinaran ás casas, foran ás casas para axudar os pais no que era a educación dos seus nenos. Non ofertamos actividades escolares, sino que nos dedicamos principalmente ao apoio educativo ás familias. Estamos recollendo asinaturas de apoio ao programa, precisamos 15.000 firmas para poder presentar no Parlamento unha proposta na que pedimos que a Xunta financie de forma estable o programa, porque creemos que somos a única e a mellor alternativa para atender educativamente aos nenos na etapa 0 a 3, sobre todo en concellos do medio rural, no que non hai outras alternativas educativas. You've been telling everybody how much you love me.